cunha dedicación moitísimo máis intensa ao que é o Concello a partir deste momento. Para iso fixemos con un ano a ir intentando falar con todos os colectivos, con todas as persoas, con todos os sectores e recoller as súas opinións, e a traballar tamén internamente moito xa na preparación do programa, das ideas forza, da maneira de comunicar as mensaxes, que ás veces é un dos elementos tamén que no Bloque Nacionalista Galego últimamente tendemos a cuidar máis, no traslado de todas as mensaxes e de todas as nosas propostas, que sexan unha candidatura capaz de facer políticas transversais desde o punto de vista urbanístico, ambiental, cultural, feminista. Eu creo que iso é o que nós queremos, e unha candidatura que sexa representativa tamén do conxunto da cidade e do conxunto de todos os sectores, onde, para min, o máis importante é se somos capaces de integrar os diversos Santiagos que hai nestes momentos, porque ás veces parece que hai o Santiago das persoas turistas, dos que nos visitan, que vai por un lado, o Santiago da xente de Compostela que só van á zona bella cando hai Cine Europa e tal. Temos que ser capaces de integrar o rural e o urbano, que en moitos tempos, durante moitísimo tempo, convivían de maneira moitísimo mellor que agora, que parece que viven de costas, a universidade, o mundo universitario por un lado e o resto por outro, de integración de todo o que significan os diversos Santiagos que hai, e de sermos capaces de definir un modelo conxunto de que queremos ser no futuro. Eu creo que, desde logo, foi un goberno timorato, un goberno, que se pode dicir, gris, e necesitamos que haxa, desde logo, un goberno con proxectos moito máis sólidos e con ideas moito máis claras, e, sobre todo, con planificación. Houbo falta de xestión do día a día, e falta de planificación. Todas as cousas viñan un pouco, iso a salta de mata. Agora aparece isto, parece que ir enchendo buratos que van aparecendo en vez de definir claramente que queremos construir. Eu creo que ese foi o gran problema, se queres, a falta de equipo, a falta de traballo en equipo. É un papel dunha oposición moi responsable que puxo sempre por diante o que precisaba a veciñanza por riba dos intereses da propia organización, onde dixo, é mellor para a veciñanza ter orzamentos, é mellor que se poida investir e facer obra no Concello, é mellor. Así que sempre puxemos esa cuestión por riba diante de todo, así que o que fixemos foi, algunha xente pode criticalo, pode non entendelo, pero eu creo que era actuar responsablemente, decir, nós fixemos posible cando dependeu de nós que houvese medios e recursos para que a acción do goberno puidese levarse a cabo. O problema é que, claro, cando logo miras, nos dotámoslo diso, pero había uns compromisos sobre iso, tiñamos que facer estes aparcamentos disuasorios, tiñamos que levar a cabo unha serie de cousas que logo non se executaron, ou que se executaron tarde, mal e arrastro, e ese eu creo que é o gran problema.